ahozkotasunaren nazioarteko jaialdiak bere programazioarekin jarraitzen du. Apirilaren 5 arte 32 kontalari 18 herritan izango dira kontu kontari. Aurreko ostiralean, martxoaren 14ean, Kiko Kadabal kontalari galizarraren txanda izan zen. Tolosako Berazzubi auzo elkartean egon zen bere ikuskaria aurkezten. Galizako kontalariak bere kulturako ahozkotasun tradizionalean oinarritzen den ikuskaria eskaini zuen. Ipuinak eta pasadizoen arteko muga ikusezinak nahasiz. Kadabal, Galizako kontalaritza garaikidearen ezinbesteko referentzia da, eta ospea bere nazioaren mugetatik eraman du, ikuskariak 11 herrialdetan arrakastatsu aurkeztuz. Tenemos técnico, ¿no? Sí, así de simple. No, es que el otro día estuve comiendo en Feliciano y me hizo gracia que era a Rua do Medio. Decía, aquí se interpretó por primera vez a Rianxeira, dice allí en el balcón del bar Feliciano, que aprovechamos para recomendar. Sí. Aquí estou ben. Pois eu estou moi contento de estar en AOSAO porque sométenme a vos platos, obriganme a probar a gastronomía vasca, mas tamén en xeral sempre que volto a Euskal Herria síntome como na casa, en calquera dos sitios nos que actuei desde o milenio pasado, que lembrome agora de visitar Soraluz ou Javigorri de Irún e moitas outras veces que fui convidado. Nos últimos tempos, se cadra por preguiza, fixen repertorios estancos cos meus contos. Teño contos da Guerra Civil, contos da aldea de meu avó, contos de fantasmas, que lle chamo fantasmas familiares, algún espectáculo monográfico como o Complexo de Edipo. Só que cando cheguei aquí, voltando a Euskal Herria despois de tanto tempo, fixen facer un repertorio de camiño, de viaxantes, de persoas que se encontran cun obstáculo ou cunha sorpresa no medio do camiño. E quixen combinar conto tradicional, con o que se chaman os maus encontros no medio do camiño, con contos modernos onde aparece a tecnoloxía, non? Aparecen os vehículos a motor, as motoserras, e todo iso, máis o que une todo isto son os viaxes, os vos encontros e os maus encontros no medio dunha viaxe. Si, eu penso que hai unha maneira galega de contar, se cadra ben un antropólogo demóstrame que non, que toda a sociedade campesiña, a sociedade labrega, ten unha maneira de contar. Eu antigamente diferenciaba países de minifundistas, países de pequenos propietarios, de países labregos de latifundistas que se contarían historias diferentes. Quero dicir, eu penso que en Andalucía ou en Calabria aparecenselle menos antepasados ás persoas que en Galiza ou en Asturias ou en Euskal Herria. Isto non o sei. O que si hai unha maneira de contar, porque contar foi unha maneira importante de entreterse, unha maneira de pasar o tempo, unha maneira de crear o universo e de entendelo e explicar o universo, a xeografía, o mundo e o propio mundo e enfrontarse ao mundo que viña de fora. Eu penso que nós podemos continuar así, recoñecéndonos nas cousas de outros países que se parecen ás nosas e ao mesmo tempo afirmándonos nas invencións propias. Penso que, como temos demostrado, podemos contar un mal encontro nunha discoteca como se antes se podía contar un mal encontro nunha romería, nunha festa popular. E podemos seguir utilizando os mesmos mecanismos oratorios, a mesma maneira de apelar ao imaginario da xente e de buscar a complicidade do público. É unha riqueza moi grande que temos o noso contar. Voy a contar el Palme de Vilar al acabar.